Como vos dicía no vídeo anterior, o 20 de novembro de 1975, o xeneral Franco faleceu. Coa súa morte púxose fin á dictadura e iniciouse un novo momento en España coñecido como Transición. A transición foi o proceso político que se iniciou cando morreu Franco e que significou o paso dunha dictadura a unha democracia de forma pacífica. Despois da morte do xeneral Franco o 20 de novembro de 1975, Juan Carlos I, neto de Alfonso XIII, converteuse en rei de España. No ano 1976, o rei nomeou a Adolfo Suárez presidente do goberno e iniciouse así un proceso de reformas para que España volvera a ser un país democrático. Isto supuxo que se legalizaran partidos políticos e os sindicatos, que se puxeran en liberdade persoas que se meteran no cárcere polas súas ideas contrarias ao franquismo. Tamén regresaron algúns exiliados e no ano 1977 convocáronse as primeiras eleccións democráticas desde 1936. Este proceso non foi fácil, xa que houbo grupos que se opuxeron a estes cambios de forma violenta. Por un lado, grupos de extrema dereita, que desexaban volver á ditadura e atacaban a persoas con outro tipo de ideas. Por outra banda, estaba ETA, un grupo terrorista que buscaba a independencia do País Vasco a través da violencia. ETA seguiu a ser un grave problema durante a democracia española, con máis de 800 asesinatos, multitude de atentados e moitos secuestros. Despois das eleccións de 1977, os representantes dos partidos políticos redactaron unha constitución, que foi aprobada polas Cortes Xerais. O 6 de decembro de 1978 fíxose un referendo, é dicir, unha consulta aos españois, na que se lles preguntaba se querían esa constitución. Os españois votaron maioritariamente que sí, polo que quedou aprobada. Na Constitución establécense, entre outras cousas, que España é un Estado democrático, que a soberanía nacional reside no pobo español e que a forma política do Estado é unha monarquía parlamentaria. Ademais, garánteselles aos cidadáns dereitos como a igualdade ante a lei, a liberdade de expresión e o sufraxio universal, é dicir, o dereito a votar de todos os españois maiores de 18 anos. Na Constitución tamén se recolle a organización territorial de España en comunidades autónomas. No ano 1979 convocáronse eleccións e gañounas o partido liderado por Adolfo Suárez, que volveu a ser elexido presidente do goberno. Naqueles anos, España pasou por unha gran crise económica e os atentados terroristas eran moi frecuentes. Ante esta situación, Suárez dimitiu en xaneiro de 1981. O 23 de febreiro de 1981, cando as deputadas e deputados estaban elixindo a Leopoldo Calvo Sotelo como novo presidente, un grupo de militares intentou un golpe de Estado, pero este fracasou. Desde o ano 1982 ata a actualidade, alternáronse no goberno o Partido Socialista Obreiro Español e o Partido Popular. Chegaron a presidentes do goberno de España Felipe González, polo Partido Socialista Obreiro Español, José María Aznar, polo Partido Popular, José Luís Rodríguez Zapatero, polo Partido Socialista Obreiro Español, Mariano Rajoy Brey, polo Partido Popular, e Pedro Sánchez polo Partido Socialista Obrero Español. Hoxe en día, podemos decir que España é un país cun nivel de benestar e problemas parecidos ao resto dos estados da Unión Europea. Na actualidade, estamos en contacto permanente a través das novas tecnoloxías e grazas a Internet temos acceso á información de forma inmediata do que acontece en calquera parte do mundo. A chegada de inmigrantes e a pertenza á Unión Europea favoreceu o enriquecemento cultural. As mulleres incorporáronse ao mercado de traballo e elaboráronse leis para favorecer a igualdade social e loitar contra a violencia de xénero. Aínda así, segue a haber problemas de desigualdade,
como poden ser que os salarios das mulleres en xeral son algo máis baixos que os dos homes, e que a participación masculina nas tarefas domésticas, ten que mellorar. Tamén debemos saber que a sociedade española actual é unha sociedade envellecida, debido sobre todo a dous factores. Por un lado, a baixa natalidade, e polo outro, ao aumento da esperanza de vida como consecuencia dunha melloría na alimentación, na hixiene e na sanidade. Con este breve achegamento á España actual, damos por concluído este vídeo e, polo tanto, o estudo dos aspectos máis importantes que aconteceron no noso país ao longo do século XX e o que levamos do século XXI.